Bos días, lectoras e lectores do Atlántico. Hoxe estamos con Carmen Baliña, que en vez de presentar en Vigo o libro Illa de Sangue, moitísimas gracias por estar connosco. Gracias a vos pola invitación. Percorres neste libro que presentas na cidade a Illa de San Simón e os relatos dende a memoria. Non sei se poderías explicarnos un pouquiño cal é esa historia que nos narras sen desvelar, para que a xente atrevase a ler o libro. Pois Illa de Sangue é unha novela que, como ben diste, en San Simón como foco xeográfico, pero tamén como foco de memoria, e a través da illa do que lle sucede inicialmente a personaxe protagonista, que é Elena, pois imos descubrindo as historias da súa familia e vendo tamén como pois o que herdamos sobre todo das mulleres que nos precederon nos influe en como a día de hoxe somos nós mesmas. Xorde a idea de relatar esta novela, porque sei que traballas no ámbito da historia, non sei se a raíz do teu traballo ou por unha curiosidade familiar, por un contexto de amizade, como Pois eu fixen unha residencia literaria na illa, a partir de aí tiven a posibilidade de percorrela paseniñamente, digamos, e interesoume moito a súa historia, que xa coñecía, pero poden afondar moitísimo máis eses días. Iso combinado co meu interese investigador e, digamos, máis académico pola memoria das mulleres, pois levoume a trazar esta historia que mestura xustamente eses dous elementos, a parte da memoria que ten a illa de San Simón en si mesma e a parte da memoria das familias, non? Como foi esa experiencia na residencia literaria? Foi unha experiencia, moi enriquecedora, en primeiro lugar, porque unha residencia literaria sempre nos ofrece os que escribimos a posibilidade de ter o tempo xustamente só para iso, para escribir, sen as obrigas e sen os problemas do cotidiano, cal eso xa facilita moito a escrita. Despois tamén a convivencia co resto dos compañeros e compañeras, porque nese caso fomos 6 persoas, pois sempre che dá outra visión sobre a túa propia escrita, non? Eu particularmente, ademais ata ese momento, escribira sobre todo, ou publicara máis ben, temas puramente académicos, co cal aí entrei no terreo da ficción e foi moi fértil, digamos, esa posibilidade da residencia. Para ler o libro, fai a conocer previamente a fondo a historia de San Simón, digamos, ou o propio libro é autoexplicativo? Sí, o sea, non é necesario, obviamente hai referencias que unha persoa que coñece a illa pois vai entender de maneira máis sinxela, pero tamén é un pouco unha invitación a chegarnos á illa, non só dende o plano puramente paisaxístico ou cultural, senón tamén afondando nesa parte pois menos amable que tamén ten a illa, pois que foi campo de concentración, por exemplo, non? É lugar de represión de moitísimos galegos e galegas, co cal, pódese saber algo antes sobre a illa, pero tamén é unha invitación, é unha descoberta e a vela dende outros ollos ou dende outra mirada. Dicías que era unha primeira experiencia no ámbito da ficción, evidentemente o traballo de investigadora requiere escribir. Como afrontaste a tarefa de relatar Illa de Sangue? Pois eu sempre escribín dende nena, pero é verdade que facía cousas máis curtas, non? Esta foi como a primeira experiencia de intentar facer algo un pouco máis longo. É unha novela curta, pero en todo caso unha novela, xa non son relatos. Eso para min foi un reto moi importante, porque implica, obviamente, pois conectar as personaxes de outro xeito, e implica ter moi en conta o ritmo narrativo. Foi totalmente que despois a novela recibise o premio Narrativa Breve Repsol, foi tamén unha maneira, digamos, de reforzar e como de facerche sentir que o que faz ten un valor, non? É apreciado, co cal, foi un impulso tamén de cara a seguir escribindo, non? Unha vez publicada, nos contactos cos lectores, que mensaxes recibes? Pois hai moito tema xustamente da memoria das familias, tamén dos segredos, das cousas que non se din dentro da familia, pero que, aínda que non se digan, nos impactan dun ou outro xeito, porque se quedan no noso maxín, no noso imaginario, é un tema que sei moitísimo. Despois eu, como escritora anteriormente de temas académicos, chamame moito a atención e desfruto moito pois a perspectiva ou a visión que cada persoa ten do libro, é dicir, con que personaxe empatiza máis, como mellor unha escena que te imaginaches dun xeito podes interpretar doutro, a mensaxe que quizáis extraen de certos parágrafos os que ti o mellor non lle concedeches máis importancia, pero que impactaron moito nunha determinada persoa. Pareceme que esa parte do subxectivo, que na escritura académica, claro, non está tan presente, pois é algo moi enriquecedor e nos dá diferentes visións dunha mesma obra, como que ti reelaboras tamén a obra a partir do que o público che vai contando. É posible facer unha viaxe inversa e que Illa de Sangue, que é unha novela, acabe convertíndose nun traballo académico no futuro?
Bueno, eu nos últimos tempos estive máis focalizada sobre todo en temas sempre de recuperación da historia das mulleres, pero máis dende o punto de vista da saúde mental. De feito, o libro anterior, o ensaio anterior que escribín, que é As tolas que non o eran, céntrase nas mulleres do manicomio de Conxo. Pero sí que é certo que este libro de Illa de Sangue tamén retoma un pouco esas preocupacións, e unha das personaxes, Coral, que é familiar de Helena, a personaxe que antes comentaba, ten tamén un pasado aí ligado a Conxo, no? Co cal, digamos, que se entrelazan moito, efectivamente, nesta obra, as miñas preocupacións académicas cas preocupacións de ficción literarias. Eh, Pensas que hai marxe de que a Illa de Sansimón aínda nos poida descubrir novas historias e abordar en novas novelas ou novas publicacións? Seguro que sí, o sea, eu creo que toda esa parte de recuperación da memoria poderíase afendar moito máis, dende o punto de vista das mulleres particularmente, como foron na súa maioría homes, non, os que estiveron ali pechados, pois non se analizou tanto quizáis o papel das mulleres que quedaban fora, non, que eran sostentas familias, que ian visitar os homes, que sufrían, digamos, tamén ese encerro que les tiñan ali dentro. Entón, creo que dende o meu ámbito, que é os estudos de xénero, creo que aí quedaría moito por afondar, e seguramente a través da memoria, do contacto con persoas que viviron o que ali pasou, queda moitísimo campo aberto, seguro, por facer. Non sei se en este momento, bueno, agora estás desfrutando da publicación, estás nas presentacións, pero non sei se tes no Maxín algunha próxima idea para unha nova novela. Non tanto como novela, estou traballando máis agora mesmo justamente como nunha prolongación dese traballo das tolas que non o eran, de levar un pouco o tema do psiquiátrico de Conxo máis aló no tempo. Eu remataba no 36 e gustaríame enlazar pois coa etapa justamente posterior da dictadura, que é un período histórico que tamén aparece en Illa de Sangue, que forma parte tamén das miñas preocupacións. Entón, estou máis focalizado neso, aínda que non deixo tamén de escribir ficción, pero non con algo pechado, podemos dicir, aínda. Sí, que está en elaboración. Exacto, sí. Veremos o que se efectivamente. Pois Carmen, moitísimas gracias por atendernos Atlántico e moita sorte coa túa con Illa de Sangue e con as todas que non eran. Moitísimas grazas a vos, graciñas.